Facer caldo gallego. Habas. Está rico. ¿Qué más? Habas, patatas, verdura, que pode ser de huerta, de, bueno, de repolo, de navizas, do que sea. Un pouco de, si se va a comer cocido, carne de ternera, si no, con unos huesos se hacen el agua ¿Qué le rica. pongo? Huesos. Ponle unos huesos así de caña y de rodilla que sueltan bastante sabor. Un poquito de carne de cerdo salada. E despois unos chorizos. Eso depende de las personas que seáis, la cantidad que se ponga, porque si quieres poner uno o dos, o bueno, lo que sea. Y se pone la pota con agua y las habas se dejan en agua de víspera, con bastante agua porque crecen e hainas que deixar de víspera. Y la carne salada también, de víspera. Y si tenéis mucho trabajo de víspera también limpiáis la verdura, peláis las patatas, dejáis todo preparado. Y también yo le echo la carne salada y también un poquito de pollo, porque yo a veces cuando compro gallo de curral, pues guardo así los pieles y eso que no van bien y las echo en el caldo, que le da muy buen sabor el pollo. Por eso hoy también trajo un poco pollo. Y nada más. Perfecto. Después se pone el agua con las habas y cuando rompe a hervir se le echa la carne toda. Y después de cuando vemos que va la carne ya empieza a estar cocidita, se le echa las patatas, la verdura y los chorizos. Y se va teniendo, bueno, el agua hay que, cuando está hirviendo también con un colador, sacarle esa espumita que echa la carne toda, ¿no sabes? Sacándosela para que quede el agua limpia. Y no tiene otra cosa. La verdura hay que limpiarla muy bien, porque yo ya la traje limpia porque estuve limpiándola ayer. Y mira, viene mucha verdura. Lo que pasa que se pone a hervir un poquito en agua, hierve el agua, le echas y la vas quitando pa un plato porque después, pa que no saba tan fuerte, pa que non teña sabor tan fuerte. Y la verdura se trae del y se mira bien, porque puede traer algún bichito, pues como viene de la tierra, y se lava bien lavadita y se le quitan la parte gruesa, los estos, y después se va cortando para el caldo, porque si es para cocido se cuece así entera, pero si es para caldo va así en cachitos. Y se hierve un poquito antes de echarla en el caldo. Cuando esté hirviendo la pota, con las habas y con la carne, pues la pongo otra potita, un cazo, otra potita, y voy dándole un hervor y la voy quitando, porque así está más suave y no sabe tan fuerte. Y nada más, un caldo ahora lo vamos a poner y eu era pa aforrarvos tiempo. Y las patatas sí, ahora las vais pelando. Porque yo ya dejé la carne, las habas, mira, eran pocas, a mitad, pero crecen así. Y los huesos también los dejé para sacarle así si tenían sangre o tal. Y la carne de cerdo también. Y ahora vamos a limpiar el pollo porque no había, no sé si es mucho, porque no había, yo quería coger unas alas o un esqueleto y no lo había. Y trajo unos chorizos también.. Bueno, es lo que lleva. Pues ahora cogemos el agua. Si queréis preguntar algo, preguntar. No, es que nosotras ayudamos a cocinar. Sí. Vamos a ayudar ahora. Traía outra pota que teño así de... Pero teñen así un couso gordo, pero ao que ferven tamén é unha maravilla. Pero son antiguas e non as quere a cociña. E estas valen para a cociña? Estas? Sí. Sí. Vale, porque eu nunca as utilicei, por eso pregunto. Pois estas valen pa a cociña. Eu as outras teño todas de... que son de acero non? Sí, as de aceiro sí que valen. Teñen así e esas potas fan a comida de maravilla, porque despois cun pouco de lume, como están moi quentes, vai chu, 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 e fanas moi ricas. E trouxen esta pota un pouco máis grande, porque pa facer así o caldo pa todos. Bueno, veremos. Bueno, así de agua ya llega. Porque ao botarlle os osos e as rabas e todo. Mediada, máis ou menos. Así mediada. E vou mirar a ver as fabas, xa non sei, medraron moito. Porque eu collín medio quilo, pero cheguei á casa e dixen eu, porque a min gústame o caldo moi que teña bastante comida, non me gusta así rariño con dúas fabas e non, así non o quero. Ben, botamos as fabas. E estas estuveron toda a noite, que antes de ir pa a cama púxenas en auga e queda ahora encender aquí. Eso xa non. Como se veía esto? Aí, no. No. Ah. Pois ahora. Non hai que... Oh. 5 é o máximo. No, é aquí. Xa non me acordaba como se facía. Aquí. Así, así, queda así a 9. <coughs> Oh. Pois xa está. Ah, claro, este, Este é pa aquí e este claro. é pa alí, este é pa aquí. Este é É deslizando pola barrita. Non é, é deslizando. Sí, que haces así. Ah, xa está. Bueno, agora vamos a pelar as patatas e limpialas pouco, polo así limpiar. No, claro. Non queredes limpialas? Sí, quere limpialo ela. Que soy que me te con ela. Non sei como se limpia. É fácil, mira. Venga, Isabel. Deixo Nunca limpiaches estas plumas que ten aí, Vamos a mirar cortas. todas. Vamos a mirar. Vamos a mirar todas. Cerra iso. Ai, está Esto outra fecha. Hai que parecer Sí, pois non vale. Que que? Hai que desaparecer así. Bueno, ahora xa non vai. Pois aparecerá, non vos preocupedes. Mira, váiselle quitando as plumas. Es que sí que No, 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 no. Chicas. Apaga, Isabel. No, aí solo Está ben tranquila, que non se dixo nin os buenos. Cerra. Como exemplo, aquí Xa é o está culete, aquí tes. Xa está cerrada. Non E aí había está. máis. Xa está cerrada. Sí, está ben que estuviera algo estudiando, así que tira Pero si non está oh, xa está. As plumiñas todas que ten. Dame no accidente escapaba. Pero es que está. Ai, que me cago na puta. A ver, non veste connosco. Pois venga comigo logo. Se non che interesa, vente. Opción de oro, eh. Solo faltaría. Bueno, a vida é dura. Bueno, xa non ten máis nada. Pasamos dun lado que xa vale. Eu é porque. Sí, no, quita, quita. É que eu despois a piel pa cocer sí que lla deixo porque dálle moito sabor, pero despois pa comer quítolla, porque ten moita grasa. Bótalle ao. Que? Bótalle ao. Non sei, eu, pero xa que tiña as maus así, pa que viras ti que como se limpia. E agora colle un plato, un platiño deses, pa telo aí. Dese, mira. Polo alí así ao lado da cociña, que xa se vai. E a carne de cerdo tamén suele ter pelitos ou eso, e raspas un pouco pa que vai, e pásase de outra auga, pa que vaya limpio. Eu a veces cando ten moita, collo unha folla de afeitar e afeitolla. Cando ten moita. Porque non me gusta verlle a pelusa. A min tampouco. E mira, esta aquí vamos a botar aí. Non, non é tan grande. Debería. Donde? Non o sei. Anda por aí. Pero deber debería. A estes cuchillos pouco cortan. Aquí non hai. No, pero está por aquí, neste mueble, creo. No, está. Os trapos. Oye, aquí abaixo. Sí, efectivamente. É que os cuchillos. Esta? Esa. Os cuchillos cortan pouco e hai que facer moita forza. Arrea. O cuchillo corta cada vez. Ai, onde pasei a auga? Como xa ven lavadito. Joder, todo complicado. Dame só outro plato. Eso é esto. Pónganse ali encima. Aquí. O plato, mentras que non lle botamos as cousas, traeno para aí. Este ten, non, non ten pelos, pero se ten pelos con unha folla de afeitar. Bueno, aquí na castaña como a outro. Cuchillo corta. Non corta nada. Sí. Se cadra se escapa pa un dedo, córtacho, pero. Bueno, deixámoslo aquí por se fai falta. E ahora, ai, Isto xa o poño. Esto poñémoslo alí pa xa. E este, os huesos que lle collín de ternera, porque como se non se faz cocido, tamén pa facer cocido faise igual, pero en vez de fabas, garbanzos. E. E carne, claro. Da que che guste e a que comas. Como leve unha pouca de vaca, outra pouca de un pouco polo, pois xa vale. E agora imos pelar as patatas e a verdura tamén, como xa vos expliquei, que vén así cortada, lávase toda ben lavadiña e váiselle quitando os gordos e tal. E despois cortas así fina pa facer o caldo. Pero ten que estar moi lavadiña, vale? E agora, mentras que se vai fervendo o outro, tamén imos poñer unha pota pequena e vamos fervendo a pa irlle dando. Allí, allí, allí. Izquierda. Allí, allí. Aquí. Aí. Ai, aí, aí. Mismo un cazo. Ou Esto. Sí. Imos botar, va, pouco a pouco. Aquí moita pota grande non cabe. Ímola escaldando a verdura. Sí. Esto non lle poño, non? Pódeslo poñer, porque así ferve máis pronto. E o caldo despois non ten así moito problema, só hai que. Non ten moita máis ciencia. Que? Non ten moita máis ciencia. Non. Solo hai que ilo facendo ben, non máis. E agora pelar as patatas, a ver quen as quere pelar. Ti. Xa, claro. Tampouco é que sepa pelar moi ben, eh? Inda que non pele moi ben, trouxen algunhas máis das que eso, porque algunha está por dentro, se cadra está. Va, no, veña, pois, espera aí, mellor vamos ver aquí porque. A ver, Porque foi a ver que nas No, pero pero según as vaciñas e a líquida, claro. Non te creas. Se cadra corta mellor este de serra, co. Maruja, Dime. las filloas hai que amasarlas. No. As filloas sí, pero as filloas hoxe. Mi abuela hacía la masa líquida, sabes? La echaba así na Sí. Leva pouca fariña. Gracias por darme ánimos. Pero as filloas é mellor facelas outro día. Va. Cando poidades ou queirades, vimos e facémola e cocemos uns chourizos e comemos filloas con chourizos. Vale. E xa está. E ás veces os chorizos tamén nós xa os temos cocido cando era filloas e chorizos, nada máis. Témolos feito cocidos en viño blanco, están exquisitos. Ves? As que están así mal. Aínda que non as peles moi finas. Vale, ves? Pois a pota dous platinos así delas picadas, che. Non son este ano as patatas. No, sí, esto xa se va facendo se corta. Lava e Que cae aquí. Propias falas nun plato mismo, ou nun saco. Sino que va. Ai, ali outro capo. Es un E pa pelar as patatas a facer estas cousas, as que tedes as uñas moi arregladas ou eso, pois poñedes uns guantes pa non estropealas. Tampouco. Ves, esa está algo de. E que a min dá máis patacas unha irmá miña que ten. E este ano saliron ruís.